En Pontevedra e Ourense e o sur desta provincia están en alerta amarela por temperaturas que poden superar os 36 graus. Na comarca de Lemos e na cunca do Miño en Ourense é onde se agardan os valores máximos, por riba dos 37 graus. Onte foi o municipio lugués de Ferreira de Pantón o que rexistrou a máxima de Galicia con 40,4 graus de temperatura e hoxe podería repetirse. Antes deste mediodía o termómetro xa se achegaba aos 30 graus. Non é a primeira vez que esta localidade rexistra as temperaturas máximas de Galicia. En 2 episodios de calor anteriores, no mes de xullo, os termómetros aquí tamén superaron os 40 graus. Algúns veciños atribúen á ubicación da estación meteorolóxica, abrigada ao lado do río, estes rexistros que superan os 40 graus. Non creo que sea esa máxima tan grande como dicen. Claro, porque eu de feito vivo en Ourense e ese calor non é comparable este calor con aquel. Aquel outro calor que sales á calle é que se derrete o asfalto cando fai estas temperaturas. E aquí, a verdade, non noto eso así. Buscar a sombra é o consello máis repetido nun día como hoxe. Poñéndonos á sombra. Aquí no interior das casas fai fresco relativamente, non é... Entonces con non salir ao sol. Os visitantes de outras zonas máis calurosas da península levan o mellor. Sí, se está moi ben aquí, estupendamente. Mañá aínda se prevé algo máis de calor, a partir do sábado a temperatura baixará lixeiramente. A Xunta aposta